Coa entrega destas axudas a 44 mozos boirenses de entre 9 e 23 anos, o Concello de Boiro volve poñer de manifesto o seu compromiso co deporte local. As subvencións, que oscilan entre os 50 e os 800 euros, pretenden servir de apoio a aqueles deportistas federados que durante a tempada pasada participaron en competicións oficiais. Deportistas que oscilan entre os 9 e 23 anos, 44 nenos e nenas, pois eso, como digo, dos deportistas máis destacados nas distintas disciplinas no deporte do noso concello. Como digo, pois son 44 os premiados, ampliamos non solamente o número de premiados, sino de cantidade de cuantía económica tamén, que se vai a 9.750 euros, preto de 10.000 euros, a repartir entre 800 e 50 euros, non? Bueno, vai en función dunhas bases pois por participacións en campeonatos do mundo, campeonatos europeos, campeonatos de España, nas clasificacións e categorías por edades. Esta convocatoria por importe próximo aos 10.000 euros vense sumar as axudas que o Concello presta aos clubs do municipio, así como o importante esforzo inversor que está a realizar na mellora das infraestruturas e instalacións deportivas municipais. Esta é unha mostra de aposta do Concello polo deporte a nivel local. Seguiremos traballando nesa línea, non só en aportacións directas aos deportistas, tamén aos clubs e, sobre todo, algo que nos ten preocupado e que queremos seguir traballando estes próximos anos é na mellora das infraestructuras deportivas. Xa o estamos facendo, xa o estuvemos facendo estes 4 anos e seguiremos facendo este ano. Neste momento estamos en obras en varios das instalacións deportivas e xa temos en cartelera varios proxectos para seguir facendo esas reformas, non?